Rianxo continúa á espera da aprobación do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal. A falta do veredicto de Costas, dende o Concello esperan poder cumprir coas súas intencións. O Concello de Rianxo segue agardando unha resolución favorable para o novo Plan Xeral de Ordenación Municipal. O actual réxese polas normas establecidas no 1985, e malia que varios rexedores rianxeiros o intentaron mudar, aínda non se cambiou esta legislación. Con todo, Julián Bustelo espera poder remudar estas normas e dotar a Rianxo dun novo Plan Xeral. 11 anos dende a aprobación inicial, pero o proxecto xa empezou antes, con distintos intentos que non frutificaron e demais, non? Pouco antes de rematar a legislatura pasada tuvo lugar a aprobación definitiva do plan e a partir de aí continuou a súa tramitación, non? A tramitación do plan de ordenación municipal empeza no Concello, pero non acaba no Concello. O Concello é competente para a súa aprobación, pero ten que ser ratificado noutras instancias e, ademais, ten que contar con todos os informes sectoriais e perceptivos, non? Agora, en Rianxo esperan a revisión favorable da Dirección Xeral de Costas e da Xunta de Galicia para a aprobación deste plan xeral. Co debate da xestión do litoral por parte do goberno galego, o alcalde agarda nas vindeiras semanas un veredicto positivo. Un debate que se ven dando nos últimos meses no que ten que ver coa xestión do litoral, non? Entonces, no marco deso, atopamos nós tamén a nosa situación, que está enfocada para solucionarse, a empresa redactora, tamén neste caso coa demarcación de Costas, buscando a mellor solución posible que se atopará nas próximas semanas sin ningún problema, e a partir de aí continuará a súa tramitación. Estou convencido de que máis pronto que tarde teremos a aprobación definitiva por parte da Xunta. Non hai ningunha razón para pensar o contrario, máis alá que, estes trámites que como calquera persoa que tramita un permiso para unha obra ou calquera outro proxecto que podemos levar a cabo, unha vez que se aprobe e que se tramite, sempre hai cousas a correxir e atencións que hai que observar por parte que nos indican outras administracións, pero, sin máis, non hai nada polo que preocupar.